Veña, ahora sí, vamos a dar comienzo a este pleno ordinario que correspondería a semana pasada, pero foi aprazado por todas as forzas políticas. E vamos a comenzar, en primeiro lugar, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria, e tamén do expediente 3508/2023 da acción de conta do período medio de pago e morosidade do cuarto trimestre do 2024. Pasamos xa á parte resolutiva, e no punto 1, aprobación da acta da sesión anterior. Temos dúas actas para aprobar, concretamente o 27 de xaneiro de 2025 e o 10 de febreiro 2025. Algúnha obxección que facer? Non. Pasamos a votala, polo tanto, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ao punto número 2, expediente 555/2025, ditamen da proposta do recoñecemento extrajudicial de crédito número 2/2025. Cedo a palabra ao señor secretario para dar conta da Comisión de Contas. A Comisión Informativa de Contas celebrada hoxe ditaminouse favorablemente con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a aprobación da proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos número 2/2025, que di o seguinte: vista a necesidade de recoñecer obrigacións pendentes de exercicios pechados por obras, servicios e subministracións non aplicados orzamentariamente no exercicio en que foron prestados por diferentes causas, ascendendo ao importe de 92.001,71 euros, considerando a efectiva realización dos servicios, subministracións, obras por parte dos terceiros acreedores, constando facturas acreditativas de cada un dos gastos, estando todas elas debidamente conformadas, vistos os informes de Secretaría e Intervención obrantes no expediente, en aplicación do devandito artigo 62 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, propoño a este pleno. Primeiro, resolver a discrepancia e levantar o reparo formulado pola intervención municipal, continuando a tramitación do expediente. Segundo, aprobar e dispoñer os gastos e o recoñecemento das obrigas correspondentes a exercicios anteriores e derivadas das facturas que se relacionan en anexo por un importe total de 91.001,71 euros. E terceiro, imputar estas obrigas con cargos créditos correntes das aplicacións orzamentarias sinaladas do orzamento vixente. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, teremos unha proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito, facturas correspondentes a exercicios anteriores, por importe total, números redondos, de 91.000 euros. Algúnha intervención? Señor Otero. Sí, boas tardes a todos e a todos. Ben, estamos vendo, pola lista que se nos pasou, pois que deses 92.000 euros, pois un porcentaxe bastante alto, 72.800 e algo, son facturas que ainda sendo do 2024, pois a verdad que foron registradas, polo que figura aquí, antes do 15 de xaneiro, o cal consideramos que puderon haber vido ao primeiro recoñecemento extrajudicial que se aprobou en xaneiro, e non estar retrasando máis ese pago a eses proveedores. Pero que aparte dentro desas cuantías tamén figuran casi 31.000 euros que pertencen ao servicio de limpeza de edificios públicos que realiza CLECE. Seguimos sin entender como dentro do 2020 segue sen estar licitado. Nos pediríamos remunicipalizar o servicio, pero sigue sin estar licitado o servicio, co cual creo que vai sendo hora de que se tome unha clara decisión sobre que facer con isto, porque volvemos a insistir na municipalización do servicio, porque non pode seguir da maneira que está sendo. E tamén, nos resulta curioso que estamos aprobando o recoñecemento con facturas que figuran tamén executadas e registradas neste 2025, co cual todo é bastante extraño, pero isto tamén é debido a non ter un orzamento municipal desde o 2023, se non me equivoco, 2022, 23, sin aprobar un novo orzamento municipal, entón estamos nesta situación. Como vimos facendo habitualmente, pois, lóxicamente, os proveedores teñen que cobrar porque realizaron o seu traballo, pero esta forma de actuar do goberno non nos gusta, co cal esterémonos nesta proposta. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Non, perdón.
Vale, pois procedemos a votar. Por lo tanto, este punto número 2, expediente 555/2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao punto número 3, expediente 317/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o superávit presupostario do ano 2024. Ten a palabra agora o señor secretario para dar conta da Comisión de Contas. Sí. Na Comisión Informativa de Contas celebrada no día de hoxe, ditaminouse con 2 votos a favor do Partido Popular e 7 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a aprobación do ditamen da moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o superávit presupuestario do ano 2024. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Leiva. Gracias, boas noites. Espera un momento. Sí, gracias, boas noites. Pasamos a ler a nosa moción. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023 debido a que non se aprobou unha nova lei de presupostos xerais para o ano 2025, nin se definiron os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación na que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostibilidade Financiera en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 2024 ao establecido na disposición adicional sexta da mencionada Lei Orgánica. Dada a actual situación financiera dos concellos e o retraso do Goberno de España en aprobar o novo sistema de financiación autonómica para que, unha vez establecido este, pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locais facer fronte ao incremento dos prezos dos gastos correntes, así como do capítulo de persoal e prestación de servizos aos cidadáns, é imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben os novos obxectivos para o ano 2025. Neste contexto, é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior, nos tempos que establece a disposición adicional sexta, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit orzamentario, que van desde a realización de inversións ao pago de proveedores ou a amortización da débeda. Polo exposto, solicitamos instar ao Goberno de España a que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025 nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostibilidade Financiera, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupuestario que ven desde a realización de inversións ao pago de proveedores ou amortización de débeda. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? No? Sí, pero, señor Naya. Boa noite. Vamos a ver. Non é certo que non foran definidos os obxectivos de estabilidade e sustentabilidade financeira para o ano 2025. A realidade e a verdade é que si foron definidos, remitidos ás Cortes Xerais, os obxectivos de estabilidade orzamentaria e de débeda pública para o conxunto de administracións públicas, incluídas as entidades locais, para o período 2025-2027 e tamén o límite de gasto non financeiro do Orzamento do Estado para 2025. O tema é que foron rexeitados tanto no Congreso como no Senado polo propio Partido Popular. A ver, hai que contalo sen facer trampas e intentaremos clarificar un pouquiño o asunto. No contexto de prórroga de 2 exercicios consecutivos dos orzamentos do 2023, primeiro para o 2024 e logo para o 2025,
A presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias e a alcaldesa de Xerez de la Frontera polo PP, María José García Pelayo, reclamou do Ministerio de Facenda que aclararan como quedarían as contas ao non ter aprobado os orzamentos xerais do Estado para 2025, nen coñecerse os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financeira. Entón, solicitaron que se detallaran ditos obxectivos para as corporacións locais no caso da non aprobación definitiva dos obxectivos xerais para as administracións públicas en 2025. Se serían pospostos os contemplados en 2024 ou, no caso contrario, en que términos serían aplicadas as regras fiscais. A FEMP propón que se prorrogue o modelo de 2024, que permitía destinar o superávit das entidades locais a investimentos, pagamentos de proveedores ou amortización da débeda, de maneira sincronizada coa iniciativa da FEMP. O PP decide presentar mocións nos plenos locais para poder usar os remanentes aludindo ás dificultades de financiamento local, etc. Logo, e como se dixo nun principio, a moción falta a verdade, cando di que non foran definidos os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera para o 2025. Realmente si foron definidos e remitidos ás Cortes Xerais. Foron rexeitados no Senado e no Congreso polo propio Partido Popular. Entón, para nós, esta parte da moción é inaceptable, tal como está redixida, porque se basa nunha mentira. Porén, falemos entón do financiamento dos concellos por parte da Xunta, que realmente é o interesante neste asunto. O outro interesante, pero isto para nós ainda é máis. Non son ningún secreto os problemas de infrafinanciamento que están a sufrir os concellos galegos e que se veñen poñendo de manifesto públicamente e que seguen plasmados nas resolucións aprobadas pola FEGAMP na súa última Asamblea Xeral, celebrada en novembro de 2023. O propio Consello de Contas de Galiza, tras analizar as contas xerais dos municipios, pouxo de manifesto que hoxe hai 16 concellos que se atopan nunha situación límite de sostibilidade económica e financeira a non ter nas súas liquidacións orzamentarias un aforro neto negativo e un remanente de tesourería tamén negativo. E son outros 62 concellos os que teñen algún destes dous problemas, poñendo en xaque as súas economías. Todo isto se deriva da continua asunción polos concellos de competencias impropias, ofrecendo servicios e realizando actuacións que non lles corresponderían. Desto falamos moitas veces aquí no pleno, non? O que en moitos casos a administración delegante non acompaña o suficiente financiamento, tendo que asumir eses custes as propias entidades locais. Un dos paradigmas desta problemática é o SAF, o Servizo de Axuda no Fogar, no que as administracións competentes non aportan aos concellos as cantidades necesarias para sufragar o seu custe, tendo que aportar estes ata o 50%, o que fai en moitos casos inviable para as arcas municipais ou un coste engadido aos nosos maiores ou ás súas familias. Dos 627 millóns de euros que a Xunta destina sobre papel aos concellos no orzamento de 2025, só o 20% se reparte a través do Fondo de Cooperación Local, dos cales só 118 millóns de euros se distribúen con criterios obxectivos e incondicionados. O resto, o 80%, 509 millóns de euros, repártense a través de liñas de subvencións e convenios con criterios condicionados ou a dedo, e néganse incluídos no Fondo de Cooperación Local como financiamento incondicional, tal e como veñen reclamando todos os concellos de forma unánime na FEGAMP. Ante este panorama, a Xunta de Galiza, gobernada polos seus compañeros de partido, seguen sen dar unha solución e sen actualizar o modelo de financiamento local. Non lle interesa resolver unha situación que se lle sirve para manter un sistema de control das finanzas locais, a través das esmolas, para ter domesticados e silenciados os concellos. A última ocurrencia do PP comunicouna a secretaria xeral Paula Prado no transcurso do debate da iniciativa do BNG, na que propuxo que os concellos galegos financien os servizos públicos cos seus remanentes orzamentarios, sustentándose en que os concellos gobernados polo BNG e PSOE só son capaces de gastar 2,6 de cada 10 euros. A parte da mentira que subxace na proposta e que os levou a retirar a noticia publicada nas súas redes, hai que lembrarlles que unha cousa é predicar e outra dar trigo. O PP podía aplicarse o conto de destinar os 1.051 millóns de euros que deixaron de executar no 2023 e financiar os servicios sociais, tal e como lles piden eles aos concellos, máis do 77% dos créditos orzamentados, e dese xeito dar exemplo das propostas que elaboran para os demais.
Por exemplo, eses cartos, eses 1.051 millóns de euros que o PP non foi quen de executar no exercicio 2023, tal e como se desprende da liquidación do orzamento de gasto explicada pola Xunta, ben podía incrementar o financiamento do SAF, en vez dos 10 millóns de euros anunciados a bombo e platillo polo Partido Popular. Dende o BNG exiximos que se cumpra co mandato legal de dotar dun financiamento xusto e equitativo aos concellos. A autonomía local non se pode entender sen autonomía financiera, como así ten sinalado o Congreso de Poderes Locais e Regionais do Consello de Europa, polo que é preciso dar unha solución definitiva a un problema que se acentúa a diario e que leva esperando xa 20 anos. Un problema que se resolve cun financiamento axeitado, incondicionado e estable dos concellos galegos, sen mirar a cor de que os gobernan. E con todo, queremos destacar a importancia do tema que trata a moción. É importante que os concellos teñan certidume sobre as regras fiscais a aplicar, pois condicionan de xeito importante as contas. O sorprendente é que o PP, como en outros asuntos, repito, pide unha cousa nesta moción e actúa de xeito contrario aos intereses das administracións públicas en xeral e dos concellos en particular. Nós o que reclamamos é que se cumpra co mandato legal de dotar dun financiamento xusto e equitativo aos concellos. A autonomía local non se pode entender sen autonomía financeira, como así ten sinalado o Congreso de Poderes Locais e Regionais do Consello de Europa. Polo que é preciso dar unha solución definitiva a un problema que se acentúa a diario e que leva esperando xa 20 anos. Un problema que se resolve con financiamento axeitado, incondicionado e estable dos concellos galegos. En definitiva, o Partido Popular o que quere é que os concellos poidan dedicar os seus remanentes ao gasto corrente e así paliar con fondos propios dos concellos o financiamento que non lle chega desde a Xunta. Gracias. Ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Non? Bueno, pois aproveito que como Grupo Socialista estou de acordo, estamos de acordo co que se fala aquí e como se acaba de dicir, moitas veces temos discutido e agora virá outra moción tamén que vamos a falar de financiamento. Creo que as administracións locais somos as grandes esquecidas de todo este panorama de financiamento a nivel local, somos a nivel da administración, somos as que estamos cumplindo cos criterios de déficit impostos pola Unión Europea, polo tanto, as reglas de gasto non se deberían de aplicar aos administración local porque estamos cumplindo, comunidades autónomas e Estado non é así. Temos que lembrar tamén que estas reglas de gasto que hai bastantes interpretacións respecto a este exercicio, se aplican ou non se aplican, veñen decretadas por un goberno do Partido Popular no seu momento para facer fronte á crise do 2008 e, desde logo, afecta moitísimo os concellos, pero nós, facendo unha valoración estritamente local e falando do Concello do Grove, o que si vamos a facer é votar a favor. Por que? Porque nós estamos a favor de que un concello como Grove, que ten superávits durante os últimos exercicios, ten un acumulado remanente de tesorería dos últimos exercicios que superaba o ano pasado ou estaba nos 6 millóns de euros, con unha liquidez importante, pois desde logo nos defendemos que teñamos unha certa autonomía para utilizar os resultados económicos que os diferentes exercicios do Concello de Grove se foron acumulando. Iso nos permite ter uns remanentes, que como saben o remanente non é do exercicio anterior, senón é que o acumulado de moitos anos, e que teñamos esa liberdade de utilizar superávits e remanentes para as necesidades do Concello, tanto en investimentos como en gastos correntes. Desde logo estamos de acordo. A partir de aí se podían haber moitos debates onde podíamos discrepar, pero en concreto utilizar superávit e remanente con criterio de autonomía local, desde logo nos estamos pola labor e o vamos a defender sempre. Isto, desde logo, non evita a necesidade de que tuviéramos un debate de financiamento local como é casi obligatorio facer, pero desde logo que nos está facendo porque só se fala do Estado e das comunidades autónomas e nos esquecemos totalmente de onde se exerce a política, que é nos concellos e os que temos as necesidades financeiras para levar adiante os proxectos. De tal xeito que nós sí que anunciamos un voto a favor. Señor Otero. Nada, simplemente para tamén anunciar o noso voto favorable, pois, lógicamente, concordamos coa necesidade de maiores inversións para os concellos e a necesidade de poder decidir a inversión que se quere executar
pois, os superávits que se van ganando, co cual bueno, temos unha moción despois que tamén falamos do mesmo, levamos moitas mocións falando da reforma do financiamento local, co cal isto é unha cuestión que beneficia os concellos, que son os entes máis cercanos á cidadanía e que teñen que resolver os seus problemas directos da veciñanza, co cual, repito, apoiamos a proposta. Moi ben, señor Leiva, como ponente, ten a palabra. Pois procedemos a votar, entonces. Moi ben, procedemos a votar, por tanto, votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría de Partido Socialista, Partido Popular, Esquerda Unida e abstención do BNG. Pasamos, polo tanto, ao punto 4, expediente 543/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para exixir unha reforma urxente do sistema de financiamento local e medidas extraordinarias para os concellos en risco financeiro. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión Especial de Contas, celebrada no día de hoxe, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para exixir unha reforma urxente do sistema de financiamento local e medidas extraordinarias para os concellos en risco financeiro, con 2 votos a favor de Esquerda Unida e 7 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Otero. Ahora, ben, paso a ler a exposición motivos. O actual sistema de financiamento local é insuficiente para garantir a prestación axeitada dos servicios públicos por parte dos concellos. A derogación do Real Decreto Lei 9/2024 agravou a situación, poñendo en risco a autonomía local e o benestar de millóns de cidadáns en todo o territorio español. Os fondos fundamentais para o financiamento municipal víronse gravemente afectados. A participación nos ingresos do Estado, PIB, reduciuse, impedindo que os concellos poidan afrontar a inflación e o aumento dos custos en servicios básicos. 2. Fondo complementario de financiamento disminuiu, afectando especialmente aos concellos de maior poboación. E 3. A cesión de recaudación de impostos do Estado reduciuse, limitando a autonomía fiscal dos municipios. Esta situación compromete servicios esenciais como servicios sociais, mantemento urbano, transporte público, cultura e deporte, programas de emprego e desenvolvemento local. É inaceptable que o Partido Popular, xunto con outros grupos parlamentarios, utilice os concellos e os cidadáns como reféns dos seus intereses políticos. Esta actitude irresponsable pon en perigo o benestar de millóns de persoas e a estabilidade financiera dos nosos concellos. Non podemos permitir que se xogue coa necesidade básica da poboación nin coa capacidade dos gobernos locais para prestar servicios esenciais. Por todo isto, por todo anteriormente exposto e polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordos. Primeiro, instar ao Goberno de España a impulsar de maneira prioritaria e urxente a reforma do actual sistema de financiamento local de forma simultánea ao da financiamento autonómica, garantindo recursos suficientes para a prestación de servicios públicos de calidade. Segundo, exixir ao Goberno de España a implementación inmediata de medidas extraordinarias para solucionar a situación daqueles concellos en risco financiero ou de sustentabilidade, incluindo reestruturación da débeda municipal, flexibilización dos compromisos de pago, posibilidade de acción en pago de bens municipais como compensación de débeda, reducción sustancial dos intereses da débeda co Estado e establecemento de períodos de carencia no pago da débeda. Terceiro, solicitar que estas medidas se apliquen a todas as entidades locais sen excepción, adaptándose ás circunstancias específicas de cada concello mediante plans individualizados de actuación. Cuarto, exixir que calquera medida singular adoptada para un concello en risco financiero se faga extensible ao resto de entidades locais en situación semellante, evitando discriminacións e garantindo o principio de igualdade. Quinto, instar a convocatoria urxente da Comisión Nacional de Administración Local para realizar un seguimento destas actuacións e establecer un marco de colaboración técnica entre o Goberno de España, a FEMP e as entidades locais afectadas. Sexto, exixir a colaboración e a aprobación dos orzamentos xerais do Estado que dean prioridade ao aumento significativo das partidas destinadas aos concellos, B, ao investimento en servicios públicos esenciais, C, ao fomento do desenvolvemento local sustentable, D, ao reforzo da autonomía fiscal dos concellos e a implementación de medidas de redistribución para garantir a igualdade de servicios en todo o territorio.
E, por último, sétimo punto, dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, ao Ministerio de Facenda, ao Ministerio de Política Territorial, á Federación Española de Municipios e Provincias e aos portavoces dos grupos parlamentarios no Congreso de Diputados e no Senado. Ben, como ben falábamos antes, creo que hai que abrir ese debate que se fala do financiamento local, porque, ao final, como dixen antes tamén, os concellos son os primeiros en ter que solventar os problemas da veciñanza e incluso estáse chegando ao punto nos que estamos asumindo pois, competencias que non nos corresponden, entre elas, como se falou antes, o SAF, e incluso en educación e outro tipo de cuestións, o cual creemos que hai que abrir ese debate e seguir insistindo para que realmente se abra ese debate e os concellos se vexan beneficiados finalmente. Por iso pido o apoio para a proposta. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Unha intervención? Señor Noia. Eu tan solo para decir que nos parece moi ben a moción, que é a caída, e además entra dentro do momento que se está vivindo. Esquerda Unida, a través de Sumar, fai parte do Goberno do Estado, simplemente sería ben tratala no Goberno e poñerlle solución. Señor Leiva. Sí, gracias. Bueno, nós íbamos a votar a favor, obviamente, porque o contido xeral da moción pois é totalmente razonable e vai enlazada coa nosa moción anterior, que votou a favor a Esquerda Unida. E vamos a votar a favor si teñen a delicadeza, porque non poden evitar o pullazo, si teñen a delicadeza de retirar o último párrafo da primeira folla que teño eu. Son 3 follas, no que di que é inaceptable que o Partido Popular, xunto con outros grupos parlamentarios, utiliza os concellos e os cidadáns como reféns dos seus intereses políticos, esta actitude irresponsable, etc. Simplemente eso. Si son vostedes capaces de retirar isto, que non ten sentido nesta moción acusar a nadie, e que estamos todos a favor, precisamente, co que comentou o alcalde, o que acaba de comentar o portavoz de Izquierda Unida, nós votaríamos a favor. Gracias. Moitas gracias. Señor Otero. Pensei que iba a intervir. Nada, non sei se iban a intervir usted. Simplemente nós vamos a votar a favor. Vale, nada, só dúas puntuacións. Unha, lógicamente, estamos dentro de Sumar, somos unha parte pequena de Sumar, dentro dun goberno no que somos minoría, co cual queremos forzar dende todos os ámbitos a que o PSOE no goberno faga eso. E na outra parte non vamos a retirar ninguna parte da moción, porque aparte o punto de acordos son claros, outro é unha exposición de motivos, pero que foron vostedes que votaron abaixo o Real Decreto, e a realidade é que estamos nesta situación porque votaron abaixo o decreto, co cual non vamos a retiralo. Obren en consecuencia, non hai problema. Moi ben, pois votamos entonces. Punto número 4, sí, expediente 543/2025, votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría. Pasamos entonces ao punto número 5, expediente 318/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a declaración do 2025 como ano Castelao con motivo da celebración do 75 aniversario do seu pasamento. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión Informativa Xeral, celebrada no día de hoxe, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a declaración de 2025 como ano Castelao, con motivo da celebración do 75 aniversario do seu pasamento, con 2 votos a favor do Partido Popular e 7 abstencións, 2 de Esquerda Unida, 4 do Partido Socialista e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas gracias. Pois cedolle a palabra ao señor Leiva. Bueno, procedemos a ler a nosa moción. En 2025 cúmprese o 75 aniversario do pasamento de Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, un dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todos e todas os galegos e galegas, e figura senlleira da nosa cultura e política. Existe un amplio consenso sobre a necesidade de conmemorar a súa figura e o valor que o pobo galego lle ten outorgado ata o punto de ser escollido como un dos seus símbolos. Consecuentemente, a Xunta de Galicia ven a declarar o ano 2025 como ano Castelao e desde diversos ámbitos institucionais, así como numerosas entidades do tecido sociocultural galego,
están a organizar unha ampla programación para ensalzar as importantes achegas deste intelectual galeguista en todos os eidos. A grandeza deste persoeiro polifacético xa foi recoñecido en diversas ocasións, entre elas, dedicóuselle o segundo ano do Día das Letras Galegas en 1964 e homenaxeado sucesivamente nos 25 e 50 anos da súa morte, así como infinidade de publicacións, actos e iniciativas diversas que se celebran con asiduidade co fin de poñer en valor a vida e obra dun dos nosos persoeiros con maior representación simbólica para o noso pobo. Os seus textos, debuxos, pinturas e demais creacións artísticas, e legado cultural e intelectual do escritor rianxeiro e o seu traballo activo polo prestixio da literatura, cultura e lingua galegas sitúano como unha das nosas figuras máis sobranceiras das letras en particular e da nosa sociedade en xeral. Tamén no ámbito político, Castelao está recoñecido como un dos partícipes directos do proceso de aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia de 1936. Así, o Parlamento de Galicia decidiu, por unanimidade, retornar os seus restos para ser enterrado no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en Santo Domingo de Bonaval o 28 de xuño de 1984, ao celebrar o acto conmemorativo en 2024 de Castelao, primeiro presidente do Consello de Galiza, polo 80 aniversario da súa Constitución en Montevideo. Castelao convócanos sempre e únenos a todos, e por iso estimamos conveniente que desde a Corporación Municipal manifestemos o apoio expreso á declaración do 2025 como ano Castelao e as achegas deste intelectual galeguista tanto no eido da política como da cultura. Polo exposto, solicitamos o Pleno da Corporación Municipal do Grove expresa o seu apoio á declaración de 2025 como ano Castelao co gallo de conmemoración do 75 aniversario do seu pasamento e como mostra de gratuidade do pobo galego a esta importante figura senlleira da nosa cultura e política. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? Señor Otero. Nada, simplemente, indicar que nos sorprenden estas dúas mocións porque realmente xa está nomeado o ano Castelao e, o apoio non hai problema, todos coñecemos xa o historial de Castelao e, lógicamente, concordamos e, que vai a ter o noso apoio tanto a esta como a seguinte moción, xa non vamos a intervir na seguinte, co cual dese por apoiado nas dúas propostas, nada máis. Moitas gracias, señor Noia. Simplemente, vamos plantearnos a seguinte moción máis ou menos polo mismo cariño, quizá un pouquiño máis radical, indo máis á raíz, non no sentido que vostede confunde radical con extremismo, xa o vin outro día. Non é polo lado extremista, sino polo lado radical. De todas formas, a mí encantaríame que esta moción o señor Rueda a gravara ben e a puxera ben no seu despacho para que, así como se din as cousas, se fajan, e non desilas para metelas nun caixón despois. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas gracias. Nós tamén, opinando un pouco como voceiro de Esquerda Unida, vamos a dar voltas a un tema que creo que está acordado, que se está conmemorando, pero en todo caso non vamos a xerar aquí un debate por esta cuestión do ano Castelao, así que nós tamén vamos a votar a favor desta moción. Nada, procedemos polo tanto a votar. Votamos o punto número 5, expediente 318/2025. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, expediente 322/2025. Ditame da moción do Grupo Municipal do BNG de apoio á celebración do ano Castelao en 2025. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida,
Ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Noia. Ben, exposición de motivos. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, Rianxo, 30 de xaneiro de 1886, Bos Aires, 7 de xaneiro de 1950, é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galicia. Unha condición que deriva dunha trayectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e obra de Castelao emana do seu compromiso político e social, que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego. Primeiro, nas Irmandades da Fala, coa asistencia á primeira Asamblea Nacionalista de Lugo en 1918, e máis tarde, xa no período republicano, coa fundación do Partido Galeguista no 1931. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural, con creacións senlleiras como Cousas, ou o álbum e a exposición Nós, e mediante a participación en iniciativas como o grupo e revista Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30, asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre o 31 e o 33, e a partir de abril de 1936. Neste período, centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía finalmente aprobado en plebiscito popular o 28 de xuño de 1936. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto precio. Primeiro, co desterro a Badaxoz no 1934-1935, decretado polo goberno dereitista de Lerroux. A partir do golpe de Estado fascista de xullo de 1936, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana de Galiza, sufrindo unha persecución implacável materializada nun expediente de responsabilidades políticas, no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas, daquela, que tivo que pagar a súa familia na depuración como funcionario público. A persecución e o asasinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo de 1936, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Dese empeño xurdiu a escolla do 17 de agosto, data do asesinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos, ou Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron neses anos de guerra e exilio os álbums de guerra Galiza Mártir, Atila en Galiza e Milicianos, as campañas de propaganda na URSS, 1938, Estados Unidos e Cuba, 38 e 39, e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires, a partir de 1940. Malia a derrota e a enfermidade que o consumía pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega, en 1941, para publicar o libro Sempre en Galiza, en 1944, e outras obras como Os vellos non deben de enamorarse ou As cruces de pedra na Galiza, para promover a fundación do Consello de Galiza, 1944, do que foi o primeiro presidente, para pronunciar discursos históricos como Alba de Gloria no 1948, e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, obxectivo que non chegou a haber realizado plenamente. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na súa maior parte no Museo de Pontevedra pola súa vontade o empeño perseveral de Virxinia Pereira, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, á súa obra e ao seu compromiso político que constitúen unha unidade indisolúvel. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao
ao longo da súa vida en todos os lugares do mundo nos que estivo, foi esencialmente política ao servicio da nación e do pobo galego. Como deixou dito Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, son esencialmente política. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, ensalzando ao creador e ao artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa trayectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, usalo como estandarte en conta dos ideais que defendeu, constitúe unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do Benegado Concello de Grove presenta a seguinte proposta de acordo. 1. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego de etapa contemporánea. 2. Apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao. E 3. Instar ao Goberno Municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. Gracias. Moi ben. Alguna intervención? Señor Leiva. Sí, nada, nós vamos a votar a favor, independentemente da postura radical que suele ter, pero radical, me refiro, a palabra radical ten moitas acepcións, ten hasta 10. Eu aquí me refiro a vostede, cando falo de radical, pois refírome a extremista, fanático, drástico e intransigente. Vale? Para que quede claro que é hasta onde chega o término radical. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Nós vamos a votar a favor, certo é que o punto número 3 habería que mirar de todas esas actividades a nivel municipal, desde logo non temos nos posiblemente a capacidade principalmente económica para poñer en marcha todo aquí que se solicita, pero, bueno, valorar a posibilidade de facer algún acto ou algún evento respecto a este ano Castelao podría ser posible. Respecto ao punto número 1, habería moito que debatir, pero creo que tampouco é o Concello do Grove o momento para debatir esa cuestión de nomealo como primeiro presidente da Xunta de Galicia, que lóxicamente vai a ser un nomeamento claramente simbólico, porque, como todos sabemos, nunca foi elexido democráticamente por las circunstancias que todos coñecemos do ano 36 e seguintes. Nada, decir que nos vamos a votar a favor tamén desta moción. Unha intervención máis? No? Señor Noia. Sin máis, agradezo o voto favorable. Sin máis. Independentemente das afeccións que tiña radical, eu estou defendendo a un ser humano que no seu pasamento pola vida foi democrático hasta o último. Ese señor, no ano 36, tuvo que escapar. Primeiro foi ministro da República e logo tuvo que escapar gracias aos fanáticos que chegaron ao poder naquele momento. Fanáticos, dictadores e asesinos. Entón, ao mellor debería poñerse un poquinho no espello, porque ao mellor a quen defende vostede é o extremismo radical e fanatismo. O sea, o que se pon de lado, é que me chamou a min primeiro, perdona que me chamou a min. No, agarraste un concepto e dixestes que ti o mirabas por ese lado. Entón, eu estou che dicindo que non quería chegar a eso, pero sí, pero sí. A ver, un momento, por favor. Ten a palabra o señor Noia, en todo caso, despois abrimos un turno de palabra de intervención. Vostede dixo, está posto radical, e dixo que as asociacións de radical tamén eran extremista, fanático, non sei que, non sei quanto. Entón, é intransigente. Eu entendín, e creo que entendeu todo o mundo, que usted entende que eu son un fanático, un radical e un transigente. Non é así? Non é así. Non é así.
Bueno, pois eu falo claramente das políticas do BNG son democráticas e aspiran a unha sociedade moito máis democrática do que aspiran as políticas que fai o Partido Popular e á vista está. De feito, á vista está. E logo, non vamos a falar do origen do Partido Popular. Ministro de Franco, bueno, non quería chegar a tanto. Que a historia está aí, non vamos a chegar aí. Os orixes do BNG son absolutamente democráticos desde a ditadura, desde antes da ditadura, exixindo democracia neste país. Vale, igual que outros partidos. A ver, non falemos primeiro, este é un pleno, vamos a tratarnos con respeto, e segundo, hai turnos de intervención, ahora mesmo ten a palabra o señor Noia, non vamos a interrumpir. Non entendo ahora que si ven iso queren tampouco. trasladar algo, pidan a palabra. En todo caso, o que estou dicindo é que o que estou dicindo, sea alusión ou non sea alusión, o que estou dicindo é que vostedes defenden unha parte da historia, eu defendo a miña parte da historia, que creo que é a que ocorreu de verdade, é a que está escrita de verdade. E se non, mire, lean isto. Isto é de Castelao. Léano. A mellor, vostedes non leron isto. Eu sempre en Galiza de Castelao. Léano. Xa está, con que lean isto xa me conformo. E así aclaramos quenes son os intransigentes. Gracias. Procedemos, polo tanto, a votar. Voto no punto 6, perdón. Expediente 322/2025, moción do BNG, de celebración do ano Castelao 2025. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 7, expediente 548/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG para solicitar á Xunta de Galiza aprobación por lei e a posta en marcha dunha valedoría de igualdade. Ten a palabra o secretario. Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para solicitar á Xunta de Galiza a aprobación por lei e posta en marcha dunha valedoría de igualdade, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida. Moi ben. Gracias. Ten a palabra a señora Galiñanes. Boas noites. Exposición de motivos. O feminismo, máis que nunca neste inicio de 2025, é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e ao avance das posicións máis reaccionarias ou mesmo fascistas ao longo do planeta. Hai xa máis de 100 anos que o 8 de marzo comenzou a recoñecerse e solidarizarse como unha data internacional e reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres e de forma de honrala e impulsar avances concretos para que os dereitos legislados sexan dereitos reais. Na última década, a forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrogradas no ámbito social ou institucional, con consecuencias que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a exixencia da violencia machista que amenazan nas nosas vidas. Hoxe vemos con preocupación novos mecanismos de compra-venda, venda e alienación dos nosos corpos e das nosas vidas. O fortalecemento da manosfera ou das consecuencias da concatenación de crises das mulleres galegas que seguen a ter en termos globais. Peores indicadores do ámbito socioeconómico soportando o desmantelamento dos servicios públicos, especialmente no ámbito da dependencia e da conciliación. Así, a fenda salarial continúa a sobrerepresentación das mulleres nos tramos de menores ingresos e a infrapresenza
de maiores ingresos. Aínda que aumentou a población feminina ocupada, hai unha tercialización deste aumento e a xornada parcial continúa sendo unha característica do emprego feminino. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fontes frendas xa existente entre homes e mulleres. Ademais, aumenta a desigualdade das pensións e de todos estes factores fan que permanezca a situación de feminización da pobreza, mesmo aumentando a fenda entre homes e mulleres. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que non se cumpren na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de que muden e actualicen as ferramentas para facelos efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe apostar por ferramentas concretas e fuxir de declaracións de intencións, dar cabida ás demandas ao feminismo galego e empregar o autogoberno para avanzar en dereitos. Frente ao conformismo e a declaración de intentos frente á intención de quen aproveita a vaga reaccionaria para rebaixar a existencia das institucións. Propoñemos a creación dunha valedoría de igualdade como órgano de defensa cidadana perante situacións de discriminación directa ou indirecta, por razóns de xénero, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. Para situar Galiza nos máis altos estándares de promoción da igualdade e loita contra a discriminación por razóns de xénero, faise preciso avanzar na constitución de organismos públicos independentes que velen polo cumprimento e garantía dos dereitos xa recoñecidos formalmente na legislación. De maneira específica, faise un preciso abordar esta cuestión no sector privado, toda vez que non existe unha autoridade independente análoga a que, si ten por naturaleza de defender dos dereitos da ciudadanía fronte á administración. Este papel que cumplen as valadorías ou defensores polo pobo tamén en Galiza. Circunscríbese en exclusiva ao ámbito público, non tendo en comenda algunha sobre a situación de discriminación que se produzca no sector privado. Por iso, é necesaria unha valedoría da igualdade entendida como autoridade independiente que asesore e asista á ciudadanía diante de posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razóns de xénero que se produzca no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación como as que continúan a registrarse aínda en moitos ámbitos. O futuro é exixente e nós tamén debemos selo, reafirmando o apoio ás mobilizacións, o feminismo galego e propoñendo avances para facer unha Galiza máis feminista. E por todo exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo pleno deste Consello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación Municipal do Concello do Grove reafirme o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. Segundo, a Corporación Municipal do Grove demanda da Xunta de Galiza o impulso dun proceso con amplia participación social e institucional para aprobación por lei
antes do remate do ano 2025, dunha valedoría de igualdade, autoridade independente de defensa cidadana que asesore e asista diante de posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razóns de xénero que se produzcan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación por funcións de investigación, asesoramento, medicación e elaboración de propostas de sanción para promoción da garantía do incumplemento do principio de igualdade. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? No. Procedemos, polo tanto, a votar a moción presentada polo BNG, expediente 548/2025, ditame da moción do Grupo Municipal do BNG para solicitar á Xunta de Galiza aprobación por lei e a posta en marcha dunha valedoría de igualdade. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por maioría. Pasamos, polo tanto, ao punto número 8, expediente 544/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, con 2 votos a favor de Esquerda Unida e 7 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 1 do Bloque Nacionalista Galego, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Millán. Boas noites a todos. Vou a proceder a ler a moción. 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora, tamén chamado Día Internacional da Muller. Reivindica e visibiliza a loita das mulleres pola súa participación en pé de igualdade cos homes na sociedade e no seu desenvolvemento íntegro como persoas. O ano 2024 e o comenzo de 2025 continúan marcados polo xenocidio en Palestina. A pesar do alto fogo en Gaza, as mulleres, nenas e nenos seguen sendo obxectivo estratéxico para levar a cabo a limpeza étnica e o apartheid por parte do goberno xenocida de Israel. A chegada de Trump á presidencia dos Estados Unidos abre unha era de recortes de dereitos para as persoas migrantes, minorías, o colectivo LGTBI e as mulleres. A desigualdade que denuncia o feminismo é estructural e global, asentada e sostida por un sistema capitalista e patriarcal, cuxo obxectivo é obter beneficios para uns poucos a costa das persoas máis vulnerables e oprimidas, que, en última instancia, son as mulleres en toda a súa diversidade, migrantes, racializadas, trans, con diversidade funcional, mozas, maiores. Un sistema que, para seguir manténdose, precisa que as mulleres coiden de forma gratuita e continúen criando para chegar a man de obra. No noso país, o acceso a servicios de cuidados adecuados segue sendo escaso e desigual, recaendo tanto no ámbito profesional como no familiar e maioritariamente nas mulleres. Os coidados son aquelas actividades que permiten a rexeneración do benestar físico e emocional das persoas e constitúen traballos esenciais que sustentan a vida, así como o sistema social e económico, cun gran impacto no benestar das persoas coidadoras e coidadas. Os coidados organízanse socialmente arredor da división sexual do traballo e recaen de xeito desproporcionado nos fogares e maioritariamente nas mulleres. De acordo coa última enquisa do CIS, as mulleres dedican unha media de case 7 horas diarias aos coidados das súas familias e fillos, fronte ás menos de 4 horas que lles dedican os homes. En días laborables, as mulleres empregan case 3 horas nas tarefas do fogar, mentres que os homes apenas 2. No coidado de persoas dependentes, as mulleres dedican 6 horas e os homes 5. A fenda de xénero nos coidados segue existindo entre as persoas menores de 30 anos. Un estudo realizado en Navarra pon de manifesto a marca desigualdade de xénero na asunción de responsabilidades domésticas e dos coidados. As mulleres afirman corresponsabilizarse das tarefas domésticas nun 48% fronte ao 42% dos homes. Esta desigualdade faise aínda máis evidente no cuidado de menores, onde as mozas dedican case 2 horas máis ao día que aos mozos. Segundo as mulleres, esta carga resta tempo para os estudos e a profesión, mentres que para os homes supón unha reducción do tempo de lecer, afeccións e amizade. Faltan 39 anos para acadar a paridade de xénero en España e o impacto económico desta fenda supera os 231 millóns de euros, o equivalente ao 15,8% do PIB de 2022. O cuarto índice Collins Gap
que analiza a evolución da igualdade de xénero en 5 categorías: emprego, educación, conciliación, digitalización e saúde e benestar, reflicte un estancamento nos parámetros de emprego e saúde e benestar, así como un retroceso en educación e digitalización. Por todo o anteriormente exposto, é polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación das seguintes propostas de acordo. Instar ao Concello do Grove, primeiro, a apoiar as accións que se desenvolvan na reivindicación do 8 de marzo, así como ondear a bandeira feminista no Concello como símbolo de apoio e de loita das mulleres. Segundo, eliminar todas as actividades e colaboracións con entidades cuxo fin sexa aleccionar sobre a maternidade desde unha óptica patriarcal, impugnando os dereitos sexuais e reproductivos ás mulleres. Terceiro, comprometer cando menos un 5% dos orzamentos municipais a políticas públicas para recursos públicos de cuidados. Cuarto, eliminar as listas de garda no acceso á axuda a domicilio en calquera das súas vertentes, así como ampliar e fomentar os recursos de apoio a familias con especial dificultade para o cuidado. Quinto, estudar a internalización dos servicios públicos de cuidados externalizados como vía para revalorizar as profesionais do sector. Sexto, implementar un plan de mellora dos patios escolares destinando recursos para adecuar os centros á necesidade de adaptación ao cambio climático, permitindo a incorporación de actividades e espazos de uso alternativo como hortas escolares e aulas abertas ao aire libre. Ademais, integrar un enfoque inclusivo que fomente a igualdade e o feminismo. Sétimo, instar ao Goberno da Comunidade Autónoma a apertura inmediata de centros de crise 24 horas, garantindo espazos físicos adecuados á atención presencial 24 horas, non só telefónica, e a presenza de profesionais especializados para asegurar unha resposta axeitada ás vítimas de violencia que recorran a estes servizos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? Señora Lamas. Nos vamos a apoiar a moción que presenta a Izquierda Unida, solo que quero facer unha pregunta. O sexto punto é unha pregunta, Isto de implementar plan de melloras dos patios escolares destinados para adecuar os centros á necesidade de adaptación ao cambio climático, permitindo a incorporación de actividades e espazos. O sea, entendo perfectamente o que di aí, pero non sei a que se refiere dentro da moción que queren exactamente decir con isto. Sí, un momento. Respondendo á súa pregunta, como saberán actualmente, a distribución dos espazos dentro dos patios dos colexios maioritariamente está distribuído. Hai moitísimos planos que fan o estudio de como se moven os nenos dentro dun patio de colexio e hai unha zona maioritaria que é para os nenos, que son as canchas, e as actividades están divididas por sexos, a forma de xogar e de comportarse os nenos dentro dun patio, e o que nos gustaría é que as actividades que estén dentro do patio non se discriminen por sexo, sino que sean actividades que reflictan tanto a forma de integrarse e de xogar os nenos coas nenas, como, por exemplo, o exemplo que poñemos das hortas, non? Que sería algo que podría fomentar un pouco o xogo tanto dos nenos como das nenas e que non se separe. Ben, alguna intervención máis, non? Procedemos, polo tanto, á votación. Vamos a votar o punto número 8, expediente 544/2025, ditamen de moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida, con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 9, expediente 592/2025, ditamen de moción do Grupo Municipal do Partido Popular, con motivo do Día Internacional das Mulleres, 8 de marzo. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe con 2 votos a favor do Partido Popular e 7 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Partido Popular con motivo do Día Internacional das Mulleres o 8 de marzo. Moitas gracias. Señora Lamas. Gracias. O Grupo Municipal Popular do Grove, conforme ao previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, eleva ao Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. Como cada 8 de marzo, conmemoramos o Día Internacional das Mulleres, unha data
instaurada por primeira vez fai 50 anos pola Organización das Nacións Unidas. Este día, en palabras da ONU, refírese ás mulleres correntes como artícipe da historia e afunde as súas raíces na loita plurisecular por participar na sociedade en pé de igualdade cos homes. Este 2025, o 8 de marzo, cobra especial relevancia xa que se cumpren 30 anos da Declaración e Plataforma de Acción de Belém, o plan para promover os dereitos das mulleres e as nenas en todo o mundo. Neste sentido, recoñecendo que a situación avanzou nos distintos ámbitos da sociedade, os progresos non foron homoxéneos e por iso persisten as desigualdades entre mulleres e homes e segue habendo obstáculos que supoñen consecuencias negativas a todos os niveis. Por iso mesmo, e para seguir dando pasos adiante, a sociedade no seu conxunto debe unirse e cooperar para combater estas limitacións e que as mulleres de todo o mundo acaden a plena igualdade de dereitos e liberdades. Para poder logralo, os poderes públicos teñen a obriga de adoptar políticas desenvolvidas baixo a transversalidade de xénero coas que facer real a igualdade económica, social e cultural e así conseguir unha sociedade máis democrática, máis xusta, solidaria e igualitaria. Nesas políticas públicas son prioritarias medidas coas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra mulleres e nenas, ademais de suprimir todas as barreiras de xénero que imposibilitan a igualdade real e efectiva. A máis inhumana das discriminacións, por suposto, os asasinatos por violencia de xénero contra as que debemos seguir loitando conxuntamente hasta a súa erradicación. Ninguna máis. Na actualidade, as mulleres e as nenas seguen atopándose con barreiras de xénero en diferentes eidos da sociedade, como, por exemplo, o emprego e o ascenso para posicións de liderazgo nas organizacións. Por iso, e aínda que Galicia é un dos lugares de España con máis mulleres en postos directivos, o certo é que en todos os países do mundo queda moito por avanzar para que as mulleres poidan desenvolver carreiras duradeiras e seguir rechando cos teitos de cristal. Neste punto, é importante salientar a necesidade de seguir avanzando en materia de conciliación e corresponsabilidade para ser nai ou ter unha persona dependente ao cargo non supoña un perxuízo para a razón de xénero. Do mesmo xeito, continúan existindo estereotipos de xénero no eido laboral, con sectores masculinizados, algo para o que é imprescindible seguir amosando referentes femeninos en eidos nos que históricamente se presupuxo non estar destinados para as mulleres, porque aínda que o acceso delas á educación superior é cada vez maior, seguen a existir fendas en áreas específicas. As rapazas continúan optando por ramas como ciencias da saúde, vencelladas aos coidados, mentres que nas disciplinas técnicas como enxeñerías ou matemáticas a presenza segue a ser menor. Isto ten consecuencias no mercado laboral. As mulleres, ao non elixir estudos STEM, non ocupan espazos laborais nos sectores nos que as condicións económicas son superiores á media. Nunha data como 8 de marzo é indispensable reivindicar tamén a loita e a persistencia de todas as mulleres que traballaron e se esforzaron para facer deste mundo un lugar máis igualitario. A valentía de todas elas lembramos que outro mundo é posible se retomamos as demandas históricas que atrasaron a participación das mulleres nos diferentes espazos educativos, económicos, sociais, culturais e políticos. E, sobre todo, que é posible se todas as mulleres e toda a sociedade o fai ao unísono. Escoitar e facer valer as súas voces, experiencias e achegas significa derrubar todas as barreiras que impiden o exercicio dos seus dereitos e, con iso, erradicar calquera tipo de violencia e discriminación na súa contra. Para todo isto, é imprescindible ser firmes nos dereitos e liberdades das mulleres, condenar calquera comentario ou acción machista ou sexista que poida supoñer un paso atrás no avance cara a unha sociedade libre de discriminacións e desigualdades polo feito de ser mulleres ou nenas. Hai exemplos moi claros
de que estas situacións aínda pasan e non hai unha clara postura en contra por parte de todos os actores da sociedade. Por exemplo, moi recentemente unha organización sindical difundiu un cartel que critica a conselleira de Política Social e Igualdade cun indubidable carácter machista e sexista. Situacións como estas é preciso condenalas con rotundidade. Por iso, desde o Partido Popular, seguimos pedindo unha rectificación ao cartaz e unha condena de todos os grupos políticos. Polo tanto, vemos claro que é preciso seguir apostando por accións de sensibilización e de reflexión nos que a sociedade e, sobre todo, a xente moza como xeración do presente e do futuro sexa consciente das limitacións e das discriminacións que siguen a existir por razón de xénero. Neste Día Internacional das Mulleres é necesario lembrar a importancia de recoñecer a historia de todas as mulleres feministas que loitaron polos avances dos dereitos políticos, sociais, económicos, das mulleres e das nenas e tamén por todas aquelas persoas que desde diferentes eidos da sociedade seguen traballando para construir un mundo igualitario e libre de violencia e discriminación. Por todo o exposto, este grupo municipal propón a seguinte acordo: expresar o seu total rexeitamento a calquera tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia polo feito de ser mulleres. Impulsar iniciativas para visibilizar ou galardoar a trayectoria de mulleres referentes da contorna en diversos ámbitos, especialmente aqueles máis masculinizados. Solicitar financiamento á Xunta de Galicia ou ao Goberno Central para impulsar actividades que favorezan a corresponsabilidade e a conciliación imprescindible para garantir a igualdade de oportunidades. Promover campañas de sensibilización accesibles a toda a población en materia de igualdade nos que se busque, entre outros aspectos, erradicar a linguaxe sexista. Reforzar os recursos para os centros de información á muller e que son de titularidade municipal. Instar a Xunta de Galicia a reforzar as políticas en prol da igualdade, ampliar as accións para promover a corresponsabilidade familiar e promover campañas divulgativas para avanzar na igualdade real entre mulleres e homes en todos os ámbitos da sociedade. Achegar máis financiamento aos concellos para desenvolver programas de conciliación para facilitar a vida familiar e laboral e que permita que tanto mulleres como homes poidan desenvolver a súa carreira profesional en igualdade de condicións. Facilitar máis ferramentas aos centros de formación á muller, ao ser un recurso imprescindible no asesoramento e acompañamento das mulleres e moi especialmente aquelas que se atopan nunha situación de vulnerabilidade. Impulsar a presencia de mulleres en sectores empresariais que son tradicionalmente ocupados por homes, así como os postos de liderazgo, ao mesmo tempo que se promove a incursión de nenas e rapazas en estudios STEM. Fomentar a formación e a capacidade de mulleres novas para a adquisición de habilidades de ámbitos como o científico ou tecnolóxico. Impulsar o emprendemento femenino en sectores como o rural de mulleres de maior idade na que é máis complicado o acceso ao emprego. Instar ao Goberno de España a aumentar o orzamento de servicios e programas destinados á promoción de igualdade e ao fomento da corresponsabilidade. Achegar máis financiamento ás medidas postas en marcha en Galicia que garanten a conciliación de fillas e fillos e, por tanto, faciliten a igualdade laboral. Fomentar a participación efectiva das mulleres na toma de decisións e na elaboración de estrategias para o seu apoderamento ao longo de todo o seu ciclo vital en todas as áreas de actuación pública. Observar o cumprimento de non discriminación por razón de sexo, sexan directas ou indirectas, e, en especial, as derivadas da maternidade e a asunción de obrigas familiares e o Estado civil. Reforzar a protección das mulleres fronte aos contidos sexistas difundidos a través de tecnoloxías da información e da comunicación que supoñan intromisións ilexítimas no dereito fundamental a intimidade personal ou familiar ou a propia imaxe das mulleres.
E, por último, atender a demanda do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e da Xunta de Galicia para a creación de 5 novos xulgados exclusivos contra a violencia de xénero en Ourense, Santiago, Lugo, Pontevedra e Ferrol. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? No, procedemos, polo tanto, perdón, señor Naya. A ver, nos vamos a votar favorablemente esta moción. Parecenos, además, parecenos nunha línea que está ben redactada. O que pasa é que o que sí queremos denunciar un pouco é o que pasa a ser unha moción máis de escaparate. Por un lado, vostedes din que fan e logo fan o contrario do que din, que é o que está pasando no goberno da Xunta desde que teñen ustedes esta última maioría, desde que o presidente Rueda, non, de antes. Non, como decía o chiste de ahora, non, de antes. O PP, só nesta legislatura, eliminou a Secretaría Xeral de Igualdade, privatizou os centros de crise 24 horas, atrasou máis de 15 días as axudas periódicas de violencia machista impedindo que se pudieran pedir. Rueda avalou un condenado por violencia machista para ser concelleiro da Illa de Arousa. Xustificou que dimitir se é acusado de violencia machista é algo persoal por un concelleiro de Ribadavia que dimitiu após ser detido, etc. Por non falar dos pactos con Vox no Estado, dos que prometeron derrogar a lei trans, da oposición, a lei do sí é sí, do carreñorismo das vítimas, etc. Un dato máis, así, para que se xurge a pouca vontade que teñen de afrontar problemas sociais e de igualdade. Máis de 6.500 persoas falecidas agardando a dependencia entre 2017 e 2023 e 1.500 agardando por unha praza en residencia. Nós defendemos que as mulleres en política deben ser xulgadas pola súa acción política e non por prexuicios sexistas, a comezar polo propio presidente, que é un paternalista e machista coa propia Ana Pontón. Digo isto porque nos falan na exposición da moción dun cartel dun sindicato que é desafortunado, un cartel desafortunado, certamente, pero non era un cartel, é unha viñeta, de un grupo de traballadores que apegou nun rollo. É unha viñeta. Poñía o nome do sindicato, pero é unha viñeta. Desafortunada, certamente. Pero saben cal era a razón desa viñeta? De por que colgaron esa viñeta eses traballadores? Viron o cartel? Vírono? Pois nós, eu tamén o vin. Por iso dijo que é desafortunado. Preocupámonos de mirar o cartel e a viñeta esta desafortunada. Pero saben por que se puxo eso? Que é o fundamental. Porque eso é un pouco anecdótico, non? Resulta que se está enchendo de pacientes psiquiátricos un centro de maiores en Compostela. Teño aquí a noticia tamén, un centro de maiores en Compostela. La Xunta convierte la residencia Volta do Castro de geriátrico en psiquiátrico. Esto no es un almacén de personas, din os traballadores. Los trabajadores de la residencia compostelana denuncian el proceso de psiquiatrización que están viviendo en unas instalaciones donde conviven ancianos con personas con problemas mentales y adicciones. San Carlos Ansía, uno de los profesionales del centro, explica a Galicia Press la situación desesperada en la que se encuentran. Despois vai o resto do artigo. Isto querendo tapar a toda a costa, entonces que buscan? Disparan para o lado que, sabe? Disparamos para isto tal, para isto, que pode chegar a ser unha anécdota, unha menudencia en calquer outro momento, pero tapamos o importante. Se fora por as políticas conservadoras que defenden o seu partido, as mulleres aínda estarían pedindo permiso aos maridos para abrir unha conta bancaria ou sacar o carné de conducir. Pero nós, como nós somos de brazos abertos e de abrazos apretados, votaremos a favor por dúas razóns. A primeira, porque os acordos parecennos ben. E iso é o máis importante. E o segundo, porque pensamos inocentemente en que depois de moito tempo gobernando e insistindo en negar os dereitos básicos das mulleres, desta vez farán o que hai que facer e uniránse a nós neste día con verdadeira vontade de defensa positiva do feminismo. Benvidos ao clube. Gracias. Moi ben. Procedemos, polo tanto, a votar o punto número 9, expediente 592/2025. Votos a favor?
Queda aprobada por unanimidade. Tiñamos o punto número 10, pero a proposta do propio poñente da moción vaise retirar, polo tanto, retiramos o punto número 10, de tal xeito que, non habendo mocións de urxencia, pasamos directamente a rogos e preguntas. Solicito a todo o concelleiro e concelleira que quera trasladar estes rogos e preguntas, pida a palabra. Señor Otero. Ben, quería facer uns poucos rogos, alguma pregunta. Queríamos saber en que situación se atopa as garantías do auditorio, do ascensor, das situacións que había de mal estado en que estaba e os deterioros que tiñan, da rúa de Xandre Bóveda, do primeiro tramo, que está agrietando a calle, e temos preguntado para solucionalo a través da garantía de obra, do local social de Reboredo, que xa hai 3-4 anos que se fixo e que tiña que repisar e sigue agrietado. Entón, que pasa con esas solucións destas tres cuestións que traslado a través das garantías de obra, claro. Queríamos saber en que situación está o cambio do tellado da Casa Cultura, que supuestamente tiña que executarse, tamén da obra de mellora da Rúa de Hortos, que salió a licitación, non sabemos cando vai a comenzar as obras, tampouco do plan de asfaltados cando vai a comenzar, porque isto provoca que tampouco se pinten as rúas e sobre todo Terra de Porto, porque está pendiente de que se faga o plan de asfaltados, co cual, canto máis retraso, máis tarde en pintar. É máis posible que haga algún accidente en Terra de Porto. Tamén o tellado da Salazón, cando se vai a facer o arranxo. Temos pedido, dende hai bastante tempo, un listado de todos os procesos judiciais nos que o Concello teña implicación, sexa causa, sexa denunciado, o sea, que teña alguna implicación con procesos judiciais. Queríamos un listado completo coas súas explicacións, non nos chegou todavía, ou igual que outro tipo de documentación que temos solicitado, que tampouco se nos facilita. No local das Monxas, os usuarios do PAI e da Fasal queixanse da falta dun acceso, dun aparcamento, basicamente. Falábase daquela de guardar varios espacios ali pintado en amarillo para o estacionamento dos usuarios, pero tamén sería, non sería mala idea que deixar circular pola parte de Mafre, salida polo outro lado, ou entrada por ese lado, e salida cara ao Monte da Vila, polo menos para que non interrumpan o tránsito dos vehículos pola calle principal. Tamén veciños de Estonllo nos piden a solución para o amaño da fonte da zona. Sempre vimos con esa mesma proposta ano tras ano. E tamén nos din o panel dos anuncios, onde se colocan os anuncios, as esquelas, pois que se lle busque unha pequena cobertura ou algo, pero ao final coa choiva acaban caindo todas o que se colga ali no medio da rúa. Entón, que se lle busque unha solución. E por último, pode sorprender, o último, era referente ao Festival de Comparsas, unha simple indicación. Non vou entrar na valoración de todo o festival, que personalmente pareceume bastante bo. Sí que nos sorprendeu esa falta de uns diplomas, uns accesis, algo que os sétimo ou noveno participante puderan recibir, porque todos os anos se lle entregaba algo, e a verdade é que quedou así un pouquiño soso ese momento, un pouquiño de vergoña, co cual imagino que se lle pediría disculpas ali directamente aos que quedaron neses postos, pero que se soluciona para a vindeiros anos. Nada máis. Moitas gracias, señora Lamas. Bueno, eu parte do que iba a dicir xa o dixo José. Unha delas era precisamente que, home, un diploma non gastamos cartos, a ver, é unha cousa que deberían levar, todos participaron, todos teñen dereito a ese recoñecimento, non? Eso mínimo. Despois tamén el falou de o das Monxas. Eu quería saber en que situación está o que se solicitou por rexistro por parte das usuarias do centro
de maiores ubicado ali mismo, en que a parte do aparcadoiro pois pedían arranxar o patio, colocar os bancos. Bueno, si se lles respondeu, en que punto estamos neso. Pois pode ser que se arreglara ali na Casa da Cultura a barandilla. Sí, verdad? Estaba estes días un camión, non sei se acabaron de... E quería saber... O muro. A barandilla. Sí, a barandilla, o muro está, pero a barandilla... Eu vi un camión ali traballando, non sei se... E despois, cando podemos, por Dios, pintar e organizar o aparcamiento aí nesa zona, xustamente, o centro médico, capitanía, o auditorio, porque aquelo a veces é caótico, realmente caótico. Gracias. Moitas gracias, señor Noia. Bueno, eu quería ir ao mes pasado, cando se fixeron rogos e preguntas, o tema da aula de estudio. O señor Otero consultou se deran pasos para poñer unha aula de estudio no edificio conocido como das Monxas. Isto ven ao tema na mesma conversa, a señora Galiñanes, encargada do asunto, replicou que non se podera aínda, pero que estaban neso, pero que había pouca demanda, e a min eso preocupoume. Sinto decirlo, preocupoume. Non podía intervir porque había un montón de rogos e preguntas, pero que dime coa cousa de que había pouca demanda. Era un pouco contradictorio porque cando presentamos a moción o señor Cacabelos mismo decía que había xente que se fora a xunta del, que lle dixera, que lle comentara que era necesaria unha aula de estudio. E bueno, decir que non hai demanda a min parece un pouco, que non quero calificado de grave, pero un pouco peligroso, porque non vai haber demanda mentre non hai xa unha aula de estudios. Me explico? Por exemplo, as marquesinas, se non se arraxan con premura porque non hai demanda, pois está mal. Os paneis informativos do Monte Central non se manteñen porque non hai demanda, pois está mal. Os bancos que ali había con inscripcións da historia, fanse esas estatuas de madeira a cargo de Gastromeca, pero se non hai demanda, é dicir, primeiro temos que ter servicios para que haixa demanda, non? E asegurolle que hai demanda nesto porque hai xente que vai fora a estudiar. Outra cousa sobre este mesmo tema, rógolle, como rogo pode poñer, non me importa que se noten o tanto, pero hai as posibilidades domóticas. Non é necesario que haya unha persona para abrir un local hoxendía. En Catoira van a abrir unhas pistas de pádel e van a poñelo simplemente polo móvil, con aplicación de móvil. E vai a poder entrar nesa zona calquer persona que queira as 24 horas. O mismo pode pasar nunha aula de estudio. Solamente hai que poñer a disposición eso, e pelealo un pouco, non? Na era de internet, abrir unha porta a distancia, encender luces e climatizar con control sobre o cidadán que usa, e con seguridade é máis simple do que parece. Se necesita algo, eu ofrézome voluntario, non hai ningún problema, que algo deso entendo. Ben, marquesinas, tema tamén moi manido. As desaparecidas de Ardia e Balea queremos sumar a de Luis Antonio Mestre na altura das Cortiñas. A esa marquesina falta o cristal de protección do lado do sur, ou da arriba. Cando chove, a marquesina cumple a media esa función. Leva así anos, e está sucia, bueno, está moi sucia. Esa marquesina tamén a da baixo, a que vai po Corjo, pero especialmente esa de arriba, había que pasar unha cárcher, facer algo, limpala, porque está, en fin, vese ben. Despois a min gustaríame quería leválo como moción, pero por un lado sí e por outro non sei, igual para o mes que ven presentamos moción sobre o tema. Trátase de cumprir o da Lei de Memoria Histórica, sobre todo no tema de falar coa Iglesia, coa parroquia, e borrar da fachada o nome de Primo de Rivera,
que está en riba dunha cruz. Eu entendo que, o sea, a lei hubo unhas subvencións para este tema que parece ser que este Concello non usou. Sin embargo, Vila García, por exemplo, gobernada polo Partido Socialista tamén, sí que o fixo, Cambados tamén. A nos quedanos aí a cruz ali na fachada, que, bueno, a cruz non é cruz, pero o de Primo de Rivera e tal, pois penso que debería, é unha cousa moi sencilla de todo, poderías actuar aí, simplemente quitar da fachada da iglesia, que supoño que hasta os católicos mismos pensarán que é unha boa acción, non? Logo, quería falar, xa non falo, o do Colexio das Monxas, o grupo de usuarias, os usuarios e tal, xa falou o portavoz de Esquerda Unida, por lo tanto, xa deixo aí. Hai algunhas cousas máis, a parte da localización do... Perdón, do PP tamén, caramba. Pero empezou el, entonces... Discúlpeme, señora Lamas. Digo porque me están... A parte do que decían de deixar as personas, os maiores, tamén decían os usuarios que se pode arranxar no patio o mal estado que hai por uns charcos, que se arranxe o patio, xa que o seu mal estado provoca a formación de charcos e pozas por onde forzosamente teñen que pasar os usuarios. Algúns deles con andadores, cadeiras ou con dificultades para camiñar. Que se coloquen uns bancos no patio onde poidan sentarse cando se disfrute de bo tempo. Que se organicen e leven a este centro actividades socioculturais do mesmo tipo que se levan a outros centros do Grove para contribuir á integración e socialización de todos os nosos maiores por igual. A nos parecernos cousas sinxelas de facer, non se está pedindo demasiado, e con un pouco de vontade a solución é fácil. E logo queríamos facer unha pregunta importante. Esta creo que é moi importante. A que se debe o peche da Oficina de Urbanismo desde a semana pasada a esta? Eu investiguei un pouco e creo que debe ser unha xestión de política de emprego moi deficiente no Concello de Grove. Moi deficiente. Levamos con parches e máis parches, coa RPT anos e seguimos sen acabar de rematalo. Xa sei que me dirame que falta pouco, que estamos a punto de ter un RPT e que iso vai nos permitir volver á normalidade, pero a verdade é que levamos anos co Concello en precario. Anos de retraso en todo. Prazas vacantes, a espera de bases de contratación, sen administrativa, sen arquitecto. É moi grave pechar unha oficina de urbanismo. E se o é sempre, neste caso no que se acaba de colgar o pexón xa aprobado, pois ainda máis. É triste que a razón sexa a falta de previsión ou é que mesmo a xestión dos asuntos, unha falta de xestión dos asuntos públicos. É moi grave. Isto vostede xa tiña que vir e deixou que acontecera. É responsable desta desfeiteira. Temos secretario de prestado, perdone, señor secretario, arquitecta de prestado, un peche de oficina de urbanismo. O funcionariado esgotado facendo funcións que non lle competen e que ademais deben soportar que a xente que non coñece a realidade lles achaque as deficiencias cando o cabreo chega a esa esperación. Non falo só do edificio administrativo, tamén limpeza, almacén, etc. O Concello recauda para prestar servicios en condicións. Este Concello fai auga por todas partes. En fin, e aquí van as preguntas. Que plan ten para reabrir a oficina de urbanismo? Vais a continuar en absoluta precariedade con esta oficina? Convocarás a praza de arquitecto que está vacante desde 2022 e que caduca o 31 deste ano? Nada máis que ter en conta que a oficina de urbanismo ten que atender as consultas e peticións de información, encargarse de trámites, concesión de licencias, permisos, etc. Gustaríanos tamén que se informe a cidadanía cando se cerra unha oficina por causa de forza maior ou polo que sea. Non se pode poñer un cartel hoxe non hai xente, porque ao día seguinte volve a ser hoxe. Entón, poñelo, explicalo e dar unha solución. Gracias. Moitas gracias, señor Leiva. Sí, gracias. Bueno, eu quería preguntar sobre o estado do pexón, porque como
adiviñou o alcalde, adiviñou tamén o portavoz de Izquierda Unida, vai a vir de volta. Eu quería saber se xa recabaron un informe da Dirección Xeral de Costas e del Mar, bueno, Dirección General de Costas, porque do Gobierno Central, Dirección General de Costas y del Mar del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico. Pues si lo recuerda, hubo una pequeña discusión entre usted y yo sobre quién tendría que enviar a esta Dirección General el pexón, si nosotros o la Xunta de Galicia, y quedó claro, creo que al final lo reconoció usted, que tenemos que ser nosotros, con lo cual quería saber si ya se envió o no a la Dirección General el pexón para después pasarlo a la Xunta para su aprobación definitiva. Esa es la primera pregunta. La segunda pregunta, vengo a hablar de mi libro, como decía un Paco Umbral. ¿Qué pasa con el reglamento de participación ciudadana? Porque, y en esta pregunta va a ir un ruego, la pregunta es en qué estado está, creo que ya lo voy a responder yo, no lo tocaron, no hicieron nada todavía, está claro que no lo van a hacer, con lo cual lo primero es rogarle que dé las instrucciones ya para que se haga de una vez. Y si no, este partido, este grupo, se ofrece a redactarlo y que pase por el tamiz del secretario, de los técnicos del ayuntamiento, para que se apruebe e incorporarse a la normativa municipal de una vez por todas, porque creo que es un reglamento muy necesario, que usted parece que no le da el valor que en realidad tiene. La tercera pregunta, yo no sé si lo preguntó también el portavoz de Izquierda Unida, no sé si lo preguntó, creo que sí, sobre el Terra de Porto, sobre la más que cruce encrucijada que hay allí, que supongo que tomará las medidas cuando efectivamente haya un accidente o haya alguna desgracia, porque allí, perdón la expresión, es un Cristo. Entonces, ¿cuándo van a tomar la decisión de una vez por todas de hacer alguna obra? Me refiero a una glorieta o mismo pintar para que no se produzca la debacle que se produce allí con el tráfico. Y creo que no tengo ninguna más. Ah, sí, tengo una más, perdón, que me recuerdan aquí. Bueno, es más que una pregunta, tengo una propuesta, un ruego de incorporar a todas las instalaciones deportivas del Grove un cartel, una cartelería contra la violencia. Nada más. Gracias. Muy bien. Aquelas compañeras ou compañeros que queran contestar, señor Meis. Boa noite a todos e a todas. Respondendo á Izquierda Unida e ao PP, que é o mismo, si digo a mesma pregunta, bueno, casi o mismo. Respondendo á mesma pregunta. Que sensibilidade. Respondendo á mesma pregunta sobre os diplomas, tanto o alcalde como eu tamén nos sorprendeu, porque normalmente todos os anos se lle dá a todos os 9. Cando a rapaza que levaba o tema nos dixo os 6 primeiros, eu me quedei sorprendido, como 6 e son os 9. E di Santi que nas bases está os 6 primeiros, me leín as bases e nas bases está os 6 primeiros. Eu me fago responsable deso, como concejal de festejos que levamos o tema das comparsas, si me fago responsable por non haber visto antes que só levaba 6, non 9, tiño que haber preguntado. Xa temos as outras 3 diplomas para darnio ás comparsas. Eu pedime disculpas e nada, destes asuntos pois tamén se aprende, destes erros tamén se aprende. Este ano tuve que contratar a unha empresa por problemas coas que sempre facía. Entonces, pois nada, esta empresa, a rapaza sobre todo que fixo un traballazo, pasou sen isto, nada máis. Intentamos quitar o concurso do Festival de Comparsas o mellor que pudemos, foi moitísimo traballo,
e nada máis. Fágome responsable. Claro, estaban nas bases, ela o fixo ben, pero pasouseme a min de non habelo, porque tense que corregir nas bases eso. Levábase moito tempo dando seños 9, pero nas bases estaban os 6 primeiros. Entón, nada. Vale. Moi ben, señora Galiñanes. Hola, boa noite a todos. Bueno, pois vou a resolver as dúbidas que se presentaron de cultura, en este caso son todas obras, realmente, as dúbidas que hai. O tellado da Casa de Cultura, esta obra adxudicada a través do remanente do ano anterior, non dou tempo físico a facer a obra e agora pois simplemente están agardando a que haxa unha estabilidade no tempo climatolóxicamente falando, porque hai que retirar todo o tellado e que seque un poquinho e colocar unha estrutura nova. E a idea é evitar humidades e non que se poña todavía peor do que está. Entonces, en canto o tempo permita, acabarase esta obra ou, bueno, farase realmente. En canto ao tellado de Moreiras, é unha obra que está dentro da Gastromeca, non vai dentro pois eso, do programa de Gastromeca. Está adxudicada na Xunta de Goberno da semana pasada, está pendente de entrega de documentación e despois programar tempos e facer a obra tamén. En canto á aula de estudio, eu non dixen, ou polo menos non pretendía decir, que non se facía porque non houbera demanda. Eu o que dixen, creo recordar, foi que durante o mes de decembro houbo moi pouca demanda na aula de estudio da Casa de Cultura. Foi o que dixen exactamente, que na aula de estudo da Casa de Cultura houbo como moito dúas persoas nos 15-20 días que duran as vacacións de Nadal e non todos os días. Coñecemos como funciona a domótica, como funcionan os sistemas de apertura e pecha a distancia, pero estamos falando dunha aula ou dun espazo dentro dun edificio que non ten posibilidade de non acceso ao resto do edificio. Entendemos que ese tipo de sistemas permiten apertura e peche nunha zona que sexa cerrada e que aislada do resto do edificio. En este caso, as aulas coas que conta o antigo Colexio das Monxas son aulas que ou teñen acceso a baños para nenos de ata 5 ou 6 anos ou teñen acceso á zona onde se está facendo o PAI, onde se está facendo a fasal. Entonces temos que buscar un xeito, unha maneira, non de que alguén abre peche, senón de que a xente que utilice estas aulas non poida camiñar libremente por dentro do edificio só porque sí. Entonces estamos vendo como facelo para evitar ese acceso e en canto teñamos porase en marcha, xa sexa con apertura de persoal ou pois con un sistema mecanizado. Moitas grazas. Boa noite. Gracias. Ten a palabra a señora Domínguez. Hola, boas noites. Vamos a empezar por Esquerda Unida. Disculpade. Con respecto á situación das garantías do auditorio e do local de Reboredo, pois a oficina técnica está informada, así como os directores técnicos que foron externos de ditas obras, e eu solicitei os informes pertinentes. A obra de Hortos tamén está adjudicada, igual que os asfaltados, pero aínda estuvemos o mércores pola tarde a arquitecta municipal e eu, e a verdade é que calquera que pase por Hortos se dá perfectamente cuenta de que é unha zona inundable, de que está todo encharcadísimo e que hasta que non se seque todo eso un pouco non se pode actuar. De todas maneiras, vamos a ser un pouco... A nosa pretensión é ser un pouco máis ambiciosos e acabamos de solicitar unha subvención para dotalo de máis servicios e ser un pouco acometer algo máis, porque as tuberías en moi mal estado, iluminación e
bueno, facer algo un pouco máis acorde, non? Unha vez que se mellora, pois a subvención se solicita, non sei se me corrige o señor secretario, non sei se foi a semana pasada ou esta, e pideuse eso, iluminación separativa e unha tubería de agua para facer unha especie de nudo que enlace e evite, como se fai ahora en todas as obras, que se evite ter que cortar, en caso de avería, ter que cortar moitos barrios, ir facendo un acote para que se pasa algo en Hortes non quede terra de Porto e medio a Avenida Portugal sin agua e así en outras, non? Non me parece. A barandilla da Casa de Cultura así se está reparando. As marquesinas, si é verdade que, de feito, estuve a semana pasada co encargado municipal facendo unha revisión e si que hai que pasarlle unha cárcher e reparar algunhas delas. Unha das que falta foi provocada a finais de decembro, en concreto a madrugada do día 26, e xa nos puxemos en contacto con Estradas da Xunta e a propia Policía Local fixe un informe e xa o seguro estamos pendientes de que a visiten e que a valoren para a súa reposición. Eu penso que non me quedou nada atrás, pero se así, dígame. Pintar la calle de... Bueno, pintado, pois como ben dixo o señor Otero, pois está pendiente, está adxudicado xa, pero, pois, claro, as empresas non lle gusta vir a cachos, entonces a ver se podemos empezar xa con os asfaltados e se procede ao pintado da maioría das rúas. O da Terra de Porto non é a súa competencia? Sí, xa o dixen. Sí, que estamos pendientes, está adxudicado todo pintado, pero tamén iba co asfaltado, entonces non vamos a pintar e despois asfaltar e despois buscar outra partida para volver a pintar. Sei que é engorroso, que causa moitos problemas, pero bueno, ainda falamos a semana pasada porque iban a vir o mércoles pasado e ao final choveu e, bueno, a ver se melloramos un pouco o tempo e veñen a pintala, porque necesitan máis de 2 días de, por exemplo, hoxe sería un bo día, porque houve bastante nordés, pero xa dan outra vez outra semana inteira de choivas. Moi ben, vou procurar responder ás outras cuestións plantexadas. Bueno, listado de causas xudiciais abertas, falarei co departamento para ver se lle poden trasladar esa información, pero a día de hoxe, se non me equivoco, temos como 42 procedementos abertos a nivel xudicial, principalmente ubicados no ámbito do social, da responsabilidade civil e do urbanismo, pero en todo caso preguntarei para que lle pasen todo ese listado de todas as causas que temos abertas. Local das Monxas a Fasal, tomamos nota, é certo que si nos viñeron a falar da necesidade de coller, pintar un espacio de aparcamento, polo menos de un tempo limitado, de carga e descarga, porque si é certo que cada vez se necesita máis, e tamén estamos valorando, porque así varios veciños nos lo trasladaron, a posibilidade de abrir por a rúa de Claudio Iglesias hacia as Monxas para facilitar esa descarga, digamos, carga e descarga, sobre todo da xente maior que utiliza pois, o servicio de Afasal. Pero si é certo que o necesitamos e un pouco nese sentido tamén iba, bueno, pois toda esta polémica que se ha montado coa compra da posible compra ou expropiación da vivenda que está ali ao lado. Tomamos nota para arranxar a fonte de Estonllo e o panel das esquelas, o panel para poñer a publicidade ali na zona de Estonllo, así que tomamos notas.
o tema, bueno, as monxas contestei un que queda contestado polo outro. Bueno, o cumprimento da memoria histórica, non sei a situación de outros concellos, aquí no Concello de Grove, pois posiblemente ese gravado onde pon o nome de José Antonio Primo de Rivera na igrexa pode ser o que temos no Grove, pero non, seguramente me confundo, me equivoco, non teño toda a información, pero máis cuestións de incumprimento da memoria histórica, pois non creo que teñamos moito máis, pero bueno, nos poñeremos en contacto coa igrexa. Respecto ao urbanismo, bueno, as circunstancias son como son. Eu sei que desde a oposición é moi fácil velo, pero aquí internamente non é tan fácil. Para unha administración non é nada fácil contratar personal. E para unha administración non é nada fácil incorporar novo personal. Estamos no proceso de cubrir a plaza de arquitecto municipal, igual que de un tax que tamén se xubilou, para cubrir a baixa da aparelladora municipal, que tamén é unha baixa de longa duración. Había unha persona que estaba contratada por unha empresa de servicios para levar adiante o traballo ali na oficina de urbanismo. Rematou o contrato e, polo tanto, finalizou. Vamos a ver se somos capaces de cubrir, polo menos con un auxiliar administrativo, a plaza de urbanismo, porque, desde logo, claro que non nos interesa ninguén ter urbanismo como temos, pero bueno, as circunstancias son as que temos. A partir de aí, a RPT vai a dar a normalidade. Bueno, a RPT será un paso máis para intentar chegar a unha normalidade que non vai ser nin inmediata nin este ano. É certo que somos recoñecedores e sufrimos a falta de personal desde o goberno e así temos carencias e, polo tanto, non estamos ofrecendo os mellores servicios aos veciños e veciñas. Nós somos os primeiros que somos moi conscientes da problemática de recursos humanos que ten este concello, pero, bueno, vamos a ir dando pasos para pouco a pouco ir suplindo. E comparto, o urbanismo temos que resolver, cubrindo a plaza de arquitecto, dotando ao menos de 2 auxiliares administrativos e cubrindo a baixa da aparelladora municipal. Vamos a ver se somos capaces de acadalo. Pregunta ao voceiro do Partido Popular, o señor Leiva, sobre o Pexón. Vai-me permitir que exprese a miña sorpresa. Que o Partido Popular veña preguntándome por un documento que non votou e que non aprobou, pois sinceramente me sorprende, porque a primeira preocupación debía haber sido aprobalo e votalo a favor, non? Dito non de legitima, pero o meu asombro non ten nada que ver hasta certo punto, porque lóxicamente se eu non aprobo unha cousa non debo... Perdón, isto non é unha palabra, home, que parece que están moi sensibles. A ver, e non vou entrar en debate, porque ademais, a ver se xa acabamos, pero non é absurdo, pero sí é absurdo o seu posicionamento. Claro que poden preguntar o que lles dé a gana, pero, lóxicamente, se vostedes non fan absolutamente nada para que ese documento saia adiante, que é votar a favor do Pexón, eu só expresei que me sorprende que ahora se preocupen polo Pexón, non dixen nada máis. Faltaría máis que non poderan facer vostedes todas as preguntas que consideren. Pero a miña sorpresa, bueno, absterse no Pexón é exactamente igual que votar en contra. En todo caso, si está feita a dilixencia e non é costas do Estado, e costas do Estado e costas da Xunta. Hai que ter ese informe. E, desde logo, non comparto unha cousa. Non é o Concello quen ten que pedir esos informes. É clarísimamente que é a Dirección Xeral de Urbanismo, porque así o establece a lei. Pero, como nós sí que queremos que se aprobe o Pexón, vamos a adiantar ese traballo e vamos xa esta mesma semana, porque está licenciado desde a semana pasada, e vamos a trasladar a costas do Estado e a costas da Xunta a solicitud do informe pertinente para mandarlo a urbanismo. Pero vamos, xurídicamente, o que a mí me traslada é que quen ten que pedir ese informe sería a Dirección Xeral de Urbanismo. Por costumbre, non sei por qué, é certo que nos din que nunca o fai, polo tanto, temos que facer nós e así o vamos a facer. E respecto ao reglamento de participación ciudadana, bueno, pois igual non estará de máis e eu recollo o guante que me poñen arriba da mesa de ter unha xuntanza para intentar diseñar un regulamento conxuntamente e sacalo adiante, porque é certo que coa carga de traballo que temos ahora mismo no Departamento Xurídico do Concello, pois teño que reconocer que non é
unha das prioridades máximas que temos a día de hoxe redactar un regulamento, pero desde logo que se pode levar. O tema do pintado, como acaba de dicir a miña compañeira, está contratado e confío que co plan de asfaltados que neste mesmo mes de marzo se ten que poñer en marcha, complementar posteriormente o pintado de todas estas rúas e que Terra de Porto deixe de ser un problema, que reconozco que é un problema. E por último, tomamos nota, creo que o Concelleiro de Deportes ten falado cos clubes deportivos e posiblemente en breve se convocará unha xuntanza, un consello para falar da violencia nas instalacións deportivas do Concello do Grove e desde logo que tomamos nota do que acaban de trasladar porque nos parece tamén moi boa idea. Creo que quedan respostadas todas as preguntas e rogos, non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boa noite.